por se vos queredes anotar para formar parte da lista da OMA, vale? Para que vos cheguen correos cos actividades que facemos e demais. Entón, bueno, é voluntario, pero é aconsellable porque se fan actividades moi chulas. Entón, entre elas, as que vai haber no mes de abril, podedes ver na página web da OMA, que son as de Manchando as Mans, e vai haber un encontro solar, a próxima semana tamén a construcción dun forno solar, tamén, que máis tiñamos? A visita no Ostián, que, bueno, pois despois da conferencia de hoxe ven moito ao caso, o día 17, e tamén vai haber uns obradoiros o día 14, que é sábado, no CUR, sobre pegada ecolóxica, auditorías, TICs e residuos. Entón, bueno, tamén, se queredes, collede aí o tríptico atrás, o programa xa está ben avanzado, seguramente todas o coñecedes, pero, bueno, sen máis animadvos a participar, vale? Moitas grazas, Verónica. Bueno, algo máis. Entón, nada, bo día a todas e a todos. Grazas ao decano e a vicedecana que están na Facultade de Ciencias, que están aquí con nós e que, bueno, que organizan coa Oficina de Medio Ambiente esta conferencia, por toda a colaboración na organización e por acollernos. E, bueno, a mí toca presentar a María García, que non me vou estender moito porque ten a xenda apretada como corresponde a teniente de alcalde do Concello da Coruña, non? Entón, imos ter que apurar un pouco sobre o que é a extensión habitual das conferencias. Entón, bueno, para min é un placer presentar a María García, que a coñezo desde aí moitos anos, como activista e ecoloxista. Eu creo que desde os seus tempos do instituto, se non me equivoco, non? Entón, María estudou Ciencias Ambientais na Universidade de León, onde nese momento había, cara a finais do 90, había Ciencias Ambientais que en Galiza nos ofrecía, e traballou como técnica de medio ambiente no Concello de Carnota, onde aos poucos meses de comezar ese traballo xordeu e tivo lugar a catástrofe do Prestige, e, bueno, lle tocou lidiar no punto cero con toda a marea negra do Prestige, coa xestión non só do voluntariado, dos medios municipais e, bueno, posteriormente traballou tamén en cuestións de educación para medio ambiente e as mulleres no rural, e xa máis recentemente viviu anos e traballou en Alemanha en temas tamén ambientais. Leva, desde que houve eleccións municipais nas últimas na Coruña, encargándose da xestión ambiental da Consellería de Medio Ambiente e Mobilidade Sostible, se non me equivoco. Medio Ambiente, non. Medio Ambiente. Mobilidade era negra. De acordo. Entón, de Medio Ambiente do Concello da Coruña e da Tenencia da Alcaldía. E, bueno, o tema de hoxe é a xestión de residuos sólidos urbanos, é un tema, creo que moi importante do punto de vista ambiental, un tema no que estamos implicados todas e todos e cada un de nós no noso día a día, e que condicionamos o resultado ambiental claramente da xestión que se pode facer, particularmente no día de hoxe, onde hai opcións, siga habendo carencias de infraestructuras, etc., pero hai opcións moi importantes para, primeiro, para reducir e logo para separar en origen e poder recuperar e reciclar os residuos. Entón, estamos tamén no momento, a planta de Nostián, como se dixo, vaise visitar, pero estamos no momento no que o Concello da Coruña saca a concurso o modelo, o contrato de recollida domiciliaria de residuos e de residuos urbanos, no que se incorporan distintas novidades que eu creo que María nos contará unha cuestión. Entón, con isto, tendo ese doble enfoque, como está a funcionar Nostián e cal vai a ser o seu futuro, pero tamén cales son as novidades e cal vai a ser o modelo de recollida separada de residuos, que é o que máis directamente nos implica. Tamén, por suposto, saber os resultados do funcionamento
e o resultado global do modelo que nos pode motivar a colaborar e a esforzarnos máis nesa xestión. Moitas grazas, María, por aceptar a nosa invitación e, bueno, tes a palabra. Moitas gracias, Manolo, por esta introducción tan riquiña, non? A verdade é que se nota que nos coñecemos dende hai moitos anos, e gracias á Universidade e á OMA por convidarme a vir a falar precisamente de residuos, que é unha cuestión que sempre foi central dende o punto de vista do medio ambiente, porque ten relación con todo, ten relación co consumo de recursos, ten relación co impacto medioambiental do propio tratamento, da propia xestión de residuos, ten relación co cambio climático e ten relación con outras moitas cuestións que están en primeira liña, non? Do que é os intereses da nosa sociedade e da nosa administración. Ten relación coa toda a situación de ornato público, salubridade, limpeza nas rúas, ten relación con cuestións de participación cidadá, colaboración cidadá, etc. E ten unha relación tamén moi directa cos orzamentos municipais. Cada vez investimos máis diñeiro no tratamento e na xestión de residuos e, sin embargo, cada vez digamos que diminúe o nivel de, eu creo que de conciencia e de implicación medioambiental en xeral da sociedade, non? Estamos vivindo realmente, eu creo que unha evolución discordante, no sentido de que os residuos cada vez son máis importantes, cada vez se produce en maior cantidade, cada vez son máis difíciles de tratar, cada vez son máis problemáticos e aparecen en máis sitios, e por outro lado, eu, unha apreciación así persoal que non se basea en datos empíricos, sí que vexo unha certa relaxación, non? Por parte da cidadanía en relación a un momento, se cadra nos anos 90, onde este tema estaba na rúa e estaba nas campañas e estaba no ecoloxismo e estaba na discusión política, cara agora, non? Onde pasa máis ou menos desapercibido. O tema do lixo é un tema precioso, porque ten todas esas componentes, ten a componente ambiental, ten a componente xurídica, económica, de xestión, de logística, non? De educación, de sensibilización, pero un tema tamén moi complexo, non? A nivel, xa non son normativos, senón unha cuestión que me parece absolutamente fundamental, e é lidiar realmente coas empresas do sector, non? Que realmente, bueno, pois abordan as administracións locais vendendo solucións altamente tecnolóxicas, vendendo solucións caras con un altísimo porcentaxe de investimento en maquinaria, en instalacións, pero que non teñen por que ser as solucións máis lóxicas, máis fáciles, máis responsables dentro do punto de vista medioambiental. O sector dos residuos move moitísimo diñeiro, entonces move tamén moitísimos intereses, non? E sabemos que houbo, nas últimas décadas do século XX, houve un desembarco decidido das empresas constructoras no sector dos servicios medioambientais, e se creou, digamos, un caldo de cultivo realmente para que os residuos, máis que un servizo público ou máis que unha problemática medioambiental a resolver, pois sexan tamén, ademais de todo isto, sexan pois un negocio, non? Que move moitísimo diñeiro. Ao principio, cando falamos coa Oficina de Medio Ambiente de centrar a charla na planta de Nostián, eu pedín que me permitiran facer unha perspectiva máis ampla, non? E iso vai, sobre todo por un motivo. En primeiro lugar, porque ides visitar a planta e eu creo que os datos que necesitades de fluxos, de rendementos, de cantidades, de toneladas, de que entra, que sai, de tal, todo eso lo van dar na planta de maneira moi exhaustiva. Eso en primeiro lugar, o sea que quería aportar outra perspectiva, e a perspectiva dun concello, non? Que ten en cuestión a parte técnica, pero ten en cuestión outras cousas. Ese era un motivo. E outro motivo é porque as plantas de tratamento non deixan de ser unha solución fin de tubería. Realmente é unha solución que tenta dar saída e solución a ese volumen inxente de residuos que se producen nas cidades, pero unha solución parcial, posto que ningunha técnica pode solventar os erros nas decisións que se toman en todos os pasos previos. Sabemos que se queremos solucionar o problema dos residuos, efectivamente temos que contar con plantas de tratamento axeitadas e que funcionen e preparadas e modernas, pero que tan importante como a planta de tratamento é o paso previo, non? Que consiste na recollida do lixo e na separación en orixe. É tan importante como a separación en orixe ese paso previo que se define a través do noso comportamento de consumo, que mercamos e que non mercamos, e cantas veces o usamos e cando o tiramos, en que sitio. E antes diso, ten moitísima importancia tamén todo o desenvolvemento normativo que permite ou non poñer produtos no mercado e con que características. Entonces, a mí sí que me gustaría, de alguma maneira, bueno, pois
mirar de que maneira loitamos no Concello, non? Porque isto case un combate coa cuestión dos residuos, un combate precioso, a verdade que sí, que eu me declaro unha destas amantes do lixo que había nos anos 90, non? No movimento ecoloxista, que introduciu moitísimas melloras e unha perspectiva moitísimo máis lóxica nas administracións locais do que ten que ser a xestión dos residuos, non? Unha xestión de residuos preventiva, unha xestión de residuos de baixo custo, unha xestión de residuos descentralizada, unha xestión de residuos que eu creo que poña o acento nas persoas, non? Realmente na man de obra, na interlocución coa cidadanía, na responsabilidade individual, en premiar ou desincentivar determinados comportamentos cos residuos fronte a unha xestión de residuos que está baseada en maquinaria, camións, millóns, desembolsos, contenedores, tecnoloxía. Vale. Eu creo que esa foi unha enorme e importantísima aportación do movimento ecoloxista que o Gallá fora percolando con moitísima máis rapidez nas administracións locais, pero que sigue aí percutindo de maneira perseverante e necesaria tamén para ensinarnos un pouquiño cal é o camiño, non? Veño a contarvos un pouquiño como vivimos a xestión dos residuos dentro do Concello, e non é unha problemática técnica, é unha problemática que ten que ver ou unha xestión, vou deixar de falar de problemas, non? Unha xestión que ten que ver con cidadanía, ten que ver con, eu creo que, empoderamento da cidadanía e responsabilidade individual, e tamén unha xestión que ten que ver con sindicatos, con traballadores, con eses tira e afrouxas que se xeran, non? Entre traballadores, empresas e administracións. Ten que ver, desgraciadamente, con moita política. Os residuos é un tema que se politizou enormemente en Galicia durante os anos 90 e iso foi en detrimento de todos, porque realmente as competencias están repartidas entre as diferentes administracións. Os concellos teñen a atribución a nivel local, pero sabemos que as administracións autonómicas teñen moitísimo que dicir na autorización, non? De plantas e de instalación, pero tamén como autoridade competente en equipamentos industriais. O sea que, bueno, realmente esta é unha historia que ten moitas facetas e que realmente, bueno, que son facetas que temos que gestionar no día a día. Os residuos acaparan, como xa viña anticipando, unha gran parte do orzamento municipal, en concreto no Concello da Coruña. A xestión de residuos acapara uns 20 millóns de euros. Iso é máis orzamento do que dispoñen algunha das concellerías que temos no Concello, non? E a parte máis cara desa xestión dos residuos é a que corresponde á recollida. A recollida, con 10 millóns e medio, se leva o gran parte do pastel. É un sistema de logística moi complexa, de un servicio moi intensivo para a cidadanía. En España se invirte moitísimo diñeiro en servicios públicos medioambientais relacionados con xestión de residuos, limpeza, parques e xardíns, ás veces menos que en outros países de Europa que consideramos máis avanzados. A recollida de lixo, 10 millóns e medio. O sistema de contenedores e papeleras son 2 millóns de euros e, por último, o tratamento dos residuos veñen a ser alrededor de 7 millóns de euros. A través desta xestión, o Concello da Coruña, vía recuperación de materiais e vía venta deses envases, recupera 3 millóns de euros, que é unha cifra nada desdeñable. Na planta de Nostián na planta de Nostián entran 7 millóns de euros por recuperacións de materiais. Esos non son resultados malos, vale? E o veremos tamén cando os comparemos con outros sistemas que existen en Galicia, sobre todo o sistema de Sogama. Eses 7 millóns de euros se dividen entre 2 millóns e medio, casi 3, ao Concello da Coruña, 1 millón e medio ao Consorcio das Mariñas, porque sabedes que os municipios da área metropolitana tamén utilizan a mesma planta de tratamento, e unha parte importante, tamén restante, pois se queda a empresa concesionaria do tratamento, Albara. Este é un indicio que nos dá unha idea da importancia que teñen os residuos para unha administración local, ou seja, é un pastizal que se vai incrementando de maneira implacable ano tras ano, e non só no Concello da Coruña, senón en todos os concellos, non? Cada vez máis volume de residuos, cada vez máis difíciles de tratar, cada vez menos ingresos pola recuperación de envases, simplemente por acordos políticos, e cada vez maiores obxectivos de mellorar ese tratamento, non? De incrementar a recuperación, de disminuir, digamos, a fracción que vai
que vai a vertedoiro, pero non é o único motivo polo que é importante. Na Coruña era importante cando os residuos se trataban de outra maneira. Sabedes que o precedente da planta de Nostián era o vertedoiro de Bens, que se evidenciou na súa importancia cando se desplomou sobre a cidade, incluso sobre unha persoa que estaba nese momento paseando polo Portiño. Eu creo que ese feito sacudiu conciencias xa non só dende o Concello, dende as alcaldías, senón tamén dende a cidadanía, e creo que iso que foi un dos motivos polos cales a cidadanía da Coruña durante moito tempo separou moi ben os residuos, non? Antes de optar por un sistema que Paco Vázquez, non, alcalde daquela, considerou moderno, pioneiro, etc., non? Se a Coruña foi coñecida en todo o mundo polo desplome do vertedoiro de Bens, tamén vai ser coñecida por implementar un modelo ecolóxico, moderno, pioneiro, non? Pero antes de eso se estaban facendo outras cábalas, porque efectivamente o tema dos residuos é moi importante, e a Coruña valoraba, non? Me lembro das campañas, Manolo, de valoraba integrarse no sistema de Sogama, non? Baseado na incineración, cousa que finalmente non se materializou, non? Pero esa coexistencia de dos sistemas ao mesmo tempo, impulsados, eu creo que por diferentes partidos políticos, dou lugar a que se xeraran en Galicia dos sistemas antagónicos, non? Un baseado na incineración do lixo e outro baseado na compostaxe da materia orgánica. Ese antagonismo perdura ata o día de hoxe, non? Realmente dificulta moitísimo a xestión diaria, en primeiro lugar porque o modelo de separación dos residuos en todo o sistema Sogama é diferente do que temos na Coruña, con ese contenedor amarelo, non? Que moitas veces a cidadanía da Coruña nos demanda, non? Ese contenedor amarelo, que podemos falar moito del se queredes logo na rolda de preguntas. Eso en primeiro lugar, non? A diferencia de sistemas de separación e esa confusión que se introduce na cidadanía, nas nosas casas, mesmo nas persoas que queren facelo ben, que queren colaborar, que queren separar, que queren reciclar, non? E en segundo lugar, que, bueno, pois que esa colaboración necesaria entre o Concello e a Administración Autonómica moitas veces non chegou a materializarse, e en realidade, bueno, pois eu creo que o objetivo de dúas administracións debe ser de por sí cooperar a prol do medio ambiente, cooperar a prol da cidadanía, e algunhas veces pois eso se bota de menos, non? A Coruña decide, despois dese shock, implantar un sistema de xestión de residuos baseado en algo que nos consideramos correcto, que é a separación e compostaxe da materia orgánica, e entre todas as variables que existen para tratar esa materia orgánica, convertila en compost e eliminar a metade dos residuos da nosa bolsa do lixo, opta por un sistema de altísima tecnoloxía, baseado na biometanización, na produción de biogás a partir dos restos da materia orgánica, con unha componente tecnolóxica importante e sobre todo unha tecnoloxía que eu creo que daquela estaba en experimentación e non estaba madura, vale? E iso é o resultado, esa é a orixe de unha serie de tensións e de disfuncións e de problemas de funcionamento que se produciron na planta de Nostián e que están permanentemente nos medios de comunicación, pero que, dende o meu punto de vista, non pode en ningún caso facer que cuestionemos o modelo de separación da materia orgánica, o modelo de xestión de residuos baseado na compostaxe e o modelo de xestión de residuos que tenta realmente convertir a metade do lixo nun abono útil para regenerar solos fértiles, non? Nos asumimos ese sistema, asumimos unha planta de Nostián xa en funcionamento e con que atravesara moitas fases moi negras e tamén vos adianto que agora nin tan mal, non? Pasou momentos realmente delicadísimos a planta de Nostián e agora está realmente na media dos resultados do que son as plantas de tratamento mecánico biolóxico, pois son uns resultados realmente semellantes ao que teñen outras plantas dentro do Estado. Eu creo que se está producindo unha recuperación de materiais relativamente boa, os resultados non son malos, e iso hai que dicilo moi alto con todas as letras da cidadanía, que paga a pena colaborar, que realmente se está facendo moito deses materiais, se están recuperando moitísimas fraccións e se están ingresando beneficios absolutamente fundamentais para que se manteña o sistema, non? A planta de Nostián opta por un modelo de separación que é denominado húmedo seco. Nos separamos a materia orgánica
da inorgánica, onde están todos eses envases e materiais recuperables, e o resto. Por suposto, no outro contenedor azul, o cartón e o vidro, e no contenedor verde, o papel e cartón, e no contenedor verde, o vidro. Nos seguimos apostando por ese sistema e non temos previsto en ningún momento introducir o contenedor amarelo, non, que en realidade pois, nos parece así un poquinho unha xogada de coembes realmente, non, para pagar menos pola recuperación de envases, un xeito de introducir un contenedor máis na vía pública, cando en realidade queremos gañar espacio público para a xente, non enchelo de contenedores, e unha separación máis que teríamos que introducir nas nosas casas, nas nosas cociñas. Na planta de Nostián, con esa separación da materia orgánica, se xera un sistema de compostaxe anaerobia húmeda, realmente en estado líquido, que produce biogás. Ese biogás é consumido en grande parte pola propia planta, realmente a necesidade de enerxía externa é bastante baixa e o resto se vende á rede, ou seja que aí hai a entrada unha vez máis de beneficios a partir da combustión de biogás, e ten unha produción final de rechazo que se almacena en vertedeiro, que no seu momento se considerou un vertedeiro temporal á espera de que chegaran solucións técnicas pois máis viables. A planta de Nostián ten un uso metropolitano, como comentaba antes, participa non só o Concello da Coruña, senón todos os concellos do Consorcio das Mariñas, aínda que, e isto é das cousas así, que nunca se estudian na facultade, pero que logo teñen unha importancia vital na xestión destas cousas. O rol é moi diferente. O Concello da Coruña, digamos, é o titular, tutor da planta de Nostián, e o Consorcio da Mariña, pois digamos que son clientes que utilizan a planta, non? Con unha responsabilidade pois bastante menor sobre ela. Eu creo que, aparte das vicisitudes que atraviesan este tipo de proxectos cando se poñen en marcha, e realmente as cuestións dos plazos, e os retrasos das obras, e as dilacións, e todo corre presa, porque hai que mandar o lixo a algún sitio e tal, o problema fundamental que se dou na planta de Nostián se paseou en dúas cuestións. Unha delas foi un erro da empresa concesionaria a hora de estimar os obxectivos de recuperación de materiais e cantidades de compost que se iban a producir, e en segundo lugar, pois dificultades técnicas que tuveron experimentando unha tecnoloxía que posiblemente non estaba madura. Eso dou lugar a que a cantidade de rechazo que se produciu durante uns anos fora absolutamente desorbitada, e as cousas se descuadraran, vale? Entonces, se produciu moitísimo máis rechazo do que estaba previsto, se colmataron os vertedoiros, e por outro lado, faltaban eses ingresos que se contaba que se iban a ter a través da venta de biogás, da venta do compost e da venta de materiais, e houbo que facer investimentos a maiores, moitos, non? E aí os rifirrafes todos xurídicos entre a planta e o Concello de quen é a responsabilidade. Bueno, pois todo iso está judicializado e as sentencias van dicindo sistemáticamente que a concesionaria se errou na súa estimación, e que a responsabilidade de alguma maneira, de volver a endereitar a planta, pois é dela, non? Efectivamente, se levaron a cabo un montón de investimentos que fan que agora os balances sexan moi diferentes, e que esteamos pois nunha cantidade de rechazo normal en comparación co resto das instalacións destas características, non? Outra cuestión que é importante, dende o punto de vista de administración local, é moi importante, pero ten repercusións tamén no técnico, na cuestión ecolóxica e medioambiental, é o sistema de pago. O sistema de pago que se establece na planta de Nostián establece que, por un lado, se baixan as cantidades de residuos que van dar a planta, sube o prezo por tonelada, non? De maneira que a concesionaria sempre vai ter uns ingresos máis ou menos parecidos, non? Isto o efecto que ten é desincentivar a reducción de residuos, vale? O sea, que son cuestións que temos que valorar a hora de facer os pregos. E por outro lado, un sistema de pago que allí sí que eu creo que é beneficioso desde o punto de vista medioambiental, que é un sistema de ingresos correlacionado coa recuperación de envases. Canto máis envases se recupere ou máis material se recupere, máis ingresos entran e se reparten entre todas as partes implicadas. Entonces,
Á empresa lle interesa que se recuperen moitos materiais, ao Concello lle interesa que se recuperen moitos materiais, aos traballadores e traballadoras da planta lle interesa que se recuperen moitos materiais, e a cidadanía tamén, porque eses ingresos, ao fin e ao cabo, depois van dar en gimnasios, colexios, asuntos sociais e proxectos medioambientais. Entonces, esa proporcionalidade, digamos, dos ingresos ao esforzo, me parece unha idea central sobre a que imos ter que traballar moito, non a Coruña, senón en xeral, as administracións e a cidadanía, cando pensemos no futuro dos residuos, realmente entender que se ven a educación e a sensibilización é absolutamente necesario e imprescindible e ten que estar de maneira permanente para favorecer esa colaboración cidadana necesaria, tamén ten os seus límites, non? Entonces temos que chegar a esa porcentaxe de xente que, bueno, que se cada le custa máis colaborar e a que podemos chegarse cara vía establecendo sistemas de pago por xeración que premien económicamente vía tasas de recollida pois ese esforzo que se faga dende as casas, non, para reciclarse. A planta recibe alrededor de 180.000 toneladas de residuos ao ano, unha cantidade que oscila de ano en ano e que se notou que descendía a raíz da crise económica, non? Agora estamos volvendo a cadar os valores anteriores, está volvendo a incrementarse o volume de residuos, non? E vai cambiando a tipología de residuos tamén. Desas 180.000 toneladas, máis ou menos 110.000 corresponden ao Concello da Coruña e 70.000 ao Consorcio das Mariñas, non? Máis ou menos ese é un pouquiño o ratio. A cantidade de materiais recuperados incrementase de maneira constante e perseverante, sobre todo dende 2011. E a verdade é que esta é unha cuestión que hai que dicir, se fixeron moitísimas melloras na planta, se está traballando tanto no triaxe manual con traballadores e traballadoras como na triaxe mecánica con dispositivos de diferentes xeracións, en diferentes liñas de tratamento, ou seja que realmente ese crecemento da recuperación de envases é sostido, nos dá unhas cifras que, bueno, non hai que conformarse con elas, pero, dende logo, eu creo que moito mellores que as do sistema de Sogama, pero se reduce os ingresos por cambios do convenio entre Ecoembes e a Xunta de Galicia, non? Se decidiu de maneira unilateral reducir o pago das fraccións recuperadas un 15% e alá se nos foi 1 millón e pico de euros, non? De maneira así. Ou seja que, bueno, realmente creemos que queda moitísimo por facer en seguir incrementando a recuperación de materiais, deso falarei despois tamén. As melloras que se introduciron na planta conduciron tamén a que se incrementara moitísimo a porcentaxe de biogás que se produce, por lo tanto a xeneración enerxética. Traio aquí, bueno, algún dos datos que vos darán na planta, non? Un vindeiro día. En 2015 se produciron 11 millóns, bueno, vimos poñer 11 millóns de kilovatios hora na planta de Nostián e iso prácticamente se duplicou en 2016, non? O cal realmente pois é unha cifra a ter en conta e que redunda sobre todo na autosuficiencia da planta e na captación de beneficios, non? E en canto a cifras así de recuperación de materiais, bueno, pois comentarvos algunha cifra que se cara está desfasada, non? Pois están moito máis actualizadas, pero nos manexamos cifras de que en España se recuperan 28 kilos de envases por habitante ano, en Galicia está por debaixo da media, con 21,77 kilos por habitante ano. A Coruña máis que duplica esa cifra de recuperación que ten Galicia en total, con 46,74 kilos por habitante ano, e Coruña e Consorcio, no Consorcio das Mariñas sempre detectamos pois unha separación dos residuos e cara un pouco máis deficiente, pois estamos en 43,93 kilogramos por habitante ano, non? Isto o que quere dicir é que a Coruña recupera 16 puntos máis que en España e 22 puntos máis que... non, perdón, 19 puntos máis que en España e 25 que en Galicia, e que o Consorcio das Mariñas xunto coa Coruña 16 e 22. Eu estas cifras as poño en riba da mesa simplemente porque sempre está esa comparativa entre os sistemas de Nostián e Lousame,
baseados na compostaxe de diferentes tipos co sistema de Sogama, non? Que realmente, bueno, pois é o hexemónico en Galicia porque é o que se atopa baixo paraugas da Xunta de Galicia, pero creemos que non é o máis axeitado, nin dende o punto de vista da recuperación, nin dende o punto de vista do impacto ambiental, nin dende o punto de vista, por suposto, de centralizar nun único punto pois o lixo que ven de toda Galicia, non? Sempre nos pareceu pois unha decisión moi errónea, non? Optar por ese tipo de tratamentos. Bueno, agora mesmo en que liñas estamos traballando, dando vos así unha panorámica así un poquinho xeral, non? Vedes que a planta de Nostián, bueno, pois sigue funcionando de maneira rutinaria, porque hai moita polémica sempre na prensa, pero con un funcionamento eu creo que semellante ao resto das plantas de tratamento mecánico biolóxico, pero iso non é suficiente, hai que mellorar moitísimo o tratamento dos residuos, e nos consideramos que esa mellora ten que empezar xa, por suposto na prevención e na reducción, pero agora de maneira moi básica, que estamos licitando o seguinte contrato de recollida de lixo na separación en orixe, non? Cales son as liñas básicas que lle estamos infringindo, digamos, a ese novo modelo de recollida de lixo? En primeiro lugar, a descentralización e a retirada do circuito de tratamento de todo o tipo de residuo, toda a fracción que xa non teña que pasar pola planta de Nostián. Eso pasa co papel e cartón, por exemplo, que simplemente se depositan na playa de cemento da planta de Nostián e xa van aos recicladores. O vidro é un caso parecido, non se introduce na cadea de tratamento a non ser que veña mesturado co resto das bolsas. Para nós ten un carácter fundamental introducir a compostaxe caseira comunitaria e de traer toda esa materia orgánica tamén do circuito de tratamento, non? Evidentemente, as posibilidades da Coruña neste eido de implantación da compostaxe caseira e comunitaria son menores que as dos municipios do rural. Nos estamos moi condicionados polo tipo de urbanismo que temos, non? Pero sí que creemos que é necesario introducilo en todo o que é o cinturón periférico da Coruña, nas zonas veciñais onde estean vinculadas a parques e xardíns, zonas verdes públicas onde se poda levar a cabo a compostaxe comunitaria, e isto ten un interés absolutamente fundamental en todo o Consorcio das Mariñas, que ten un carácter rural moitísimo máis marcado, polo tanto, moitísimas máis posibilidades na xestión dos residuos, non? Neso estamos falando, realmente, non? Cando se monta a mesa de residuos da área metropolitana, se establece unha colaboración co Consorcio das Mariñas que antes non había. A verdade que bueno, nos sorprendeu moito ver o nivel de desconexión que había entre o Concello e o Consorcio das Mariñas, e realmente, bueno, pois estamos traballando en poñer arriba da mesa, nos suxerindo, non? Evidentemente non somos quen para dicir que ten que pasar en Oleiros ou en Abegondo ou en Carral, pero poñendo en riba da mesa as estrategias de residuo cero, as estrategias de compostaxe comunitaria que se está introducindo de modo propio en Abegondo, en Concellos Arteixo ten o mesmo plan, a compostaxe descentralizada, bueno, pois unha serie de medidas tendentes ás estrategias de residuo cero, non? Outra das liñas sobre as que estamos traballando é diversificar os modelos de recollida e adaptalas, en primeiro lugar, ás tipoloxías urbanísticas, non? Porque hai cuestións que non podemos facer na Agra do Orzán, por moito que nos empeñemos, non? Pois a cuestión da compostaxe caseira na Agra do Orzán está moi fastidiada, e se cara temos que ir a outro tipo de residuos, ou realmente en barrios con altísima densidade de poboación, pois se dificulta moitísimo esa perda digamos, do anonimato, non? Esa relación que queremos establecer entre este contenedor e se cara a esa comunidade de propietarios, ou, bueno, para establecer medidas de pago por xeración. Entón, recollidas adaptadas á tipoloxía urbanística e á tipoloxía de productores. Xa existe na actualidade, pois, a parte do sistema xeral de contenerización, existen recollidas porta a porta, existen recollidas con centros colaboradores, existen recollidas específicas en polígonos industriais, e queremos seguir avanzando nesa vía, non? Recollidas específicas a grandes productores de materia orgánica, grandes productores de papel e cartón, grandes productores de vidro, etcétera, etcétera, non? Seguimos con esa perspectiva, non? De investir nas persoas, menos en maquinaria, investir máis en, por exemplo, se dou unha gran
dialéctica, non? Que era decidir entre se instauraba a carga lateral como sistema xeral de recollida ou seguíamos coa carga trasera, que foi o sistema que nos priorizamos, que ten maior componente de traballo en capital humano, en forza de traballo, que a carga lateral, pero un contacto máis directo, unha maior posibilidade de particularizar as recollidas en función das diferentes tipoloxías, unha maior capacidade de tocar directamente a veciñanza, unha maior capacidade de descentralizar e de establecer eses sistemas correlativos de pago por xeración. A carga lateral é máis rápido, máis automatizado, con menor carga de persoal, pero creemos que vai na dirección oposta, non? A que nos queremos facer. Compostaxe caseira e comunitaria, recollidas específicas de materia orgánica a grandes produtores. O que queremos abrir é unha liña na planta de Nostián de materia orgánica de moita calidade. Realmente agora sabemos que, como hai unha situación na que a planta de Nostián chegan residuos mesturados, nos mantémonos separados en todo o mundo. O que non se fai é moitas veces separar nas casas ese bioestabilizado, ese resultado do proceso de compostaxe anaerobia non se considera compost apto para utilizar na agricultura, é un bioestabilizado. Entón, nos queremos abrir unha liña de tratamento diferenciado con materia orgánica que chegue con moita calidade na separación na planta de Nostián e que dé a pé para xerar un compost apto para a xardinería, para uso realmente no espacio público e para uso como compost, un compost de calidade, non? Entón, temos que preparar a recollida para ese escenario tamén. Outra novidade que se introduce no contrato, entre as múltiples, non? Son as campañas permanentes de educación ambiental. Nos o que vimos é que a calidade da separación, dende que caeu o vertedeiro de bens, se fixo aquela campaña de ecoloxía ao cubo, non? Que realmente chegou a moi bons índices de separación e de colaboración cidadá, foi diminuindo progresivamente ao longo dos anos porque se desatendeu enormemente ese aspecto, non? E o único que se publicitaba pois era o aspecto negativo, non? Ese gran mito, esa gran lenda urbana de que se xunta todos nos camións. Non se xunta nos camións, en ningún caso, non se xunta nos camións, non se xunta nos fosos da planta de Nostián. Realmente toda esa mala prensa non sirve para nada, aquilo non funciona, en realidade queremos o contenedor amarelo, pois eu creo que en realidade conduciu a que ese esforzo diminuíra e nós estamos traballando para que volva a ser de outra maneira, non? Dende que chegamos ao Concello, pois debemos de levar 5 ou 6 campañas con diferentes colectivos, co hostelería, co comercio, campañas a nivel xeral, no seu sitio, efectivamente as campañas nos coles de sempre, e iso adquire xa unha relevancia estable e permanente no contrato de recollida de residuos. E outra cuestión que tamén é para nós liña prioritaria é introducir a economía social no circuito, non? Da xestión dos residuos, sabendo que efectivamente é un sector que non retrocede, que vai seguir movendo unha economía importante, bueno, pois que sirva para integrar a colectivos que se cara teñen máis difícil, non? Aí temos limitacións derivadas da necesaria subrogación do persoal, que temos obrigas de seguir subcontratando o persoal que actualmente presta o servizo, tamén é a nosa intención, e o que sí se están facendo é establecer proxectos novos e singulares para detraer residuos desa cadea de tratamento, como pode ser todo o tema da roupa, como pode ser todo o tema do aceite, como pode ser toda a cuestión das lonas publicitarias, para que os xestione a economía social. Ao mesmo tempo, bueno, pois aveciña o fin da concesión da planta de Nostián, entón estamos pensando nas melloras do modelo, pois realmente, bueno, que cambios necesitamos introducir na planta para avanzar nesa liña de orgánico de calidade, de mellora da recuperación, etcétera, etcétera, non? E sobre todo, pois, algo que a mí me resulta fundamental na gestión dos residuos, e é establecer ese pago por xeración, esa diferencia de canon en base a que o lixo veña mellor ou peor separado, mellor ou peor seleccionado en orixe, non? E creo que esa ten que ser unha liña prioritaria e traballar, como xa vimos facendo desde que chegamos aquí, a nivel metropolitano, non? Non sirve de nada que o Concello da Coruña pois teña unha enorme
ambición en alcanzar certos obxectivos se non nos acompañan o resto dos concellos, non? Entón é moi importante, e a verdade é que estamos moi contentos, non? Coas vías de colaboración e comunicación que hai co Consorcio das Mariñas para traballar na mesma dirección, me parece fundamental. En todo este panorama de xestión que vos presentamos falta unha cuestión que a mí me parece clave e fundamental, e aí hai que recoñecelo, onde se queda a reducción dos residuos, non? Realmente, que é ese primeiro paso necesario e fundamental para ir avanzando non só na xestión e no tratamento, senón en evitar que semellante cantidade de residuos estea esparcido polo noso entorno, non? Antes facía un comentario dicindo, bueno, que se aprecia unha relaxación a nivel da importancia que teñan os residuos para a sociedade, non? E eu creo que aí hai unha excepción, e agora mesmo, para mí a excepción é a cuestión do lixo no mar, non? Que está agora permanentemente nas campañas, na publicidade, e está taladando conciencias, e benvido sexa, non? Onde queda a reducción? Realmente, eu creo que como Concello temos unha responsabilidade, temos experiencias, eu creo que chulas, bonitas e exitosas, pero tímidas, desde logo, insuficientes coa cuestión dos ecovasos realmente, non? Da sustitución de material de un só uso, de implicar as empresas, non? En eventos como San Xoán para que empecen a diminuir, non? Todo ese material de usar e tirar, os supermercados, a ver que pasa con Coca-Cola, con Estrella Galicia, non? Pero a verdade é que teño que recoñecer que o grosso do traballo que lle estamos dedicando a residuos, lle estamos dedicando a isto que vos contei, non? Faltan mans para abordar iniciativas a maiores que me encantaría, dende logo, apoiar e que serán benvidas se en algún momento pois veñen tamén da cidadanía. Porque, bueno, realmente a reflexión que facíamos ao principio, non? As plantas de tratamento son solucións final de tubería, son solucións que non poden enderezar decisións que se toman en todas as fases previas. Eu boto de menos unha acción máis decidida da administración estatal e autonómica directamente regulando que se pode comercializar e que non, realmente con esa óptica da prevención, realmente, de que o mellor lixo é aquel que non se produce. Eu creo que podemos apelar a conciencia cidadá e debemos facelo, pero realmente unha solución moitísimo máis clara e máis rápida e máis eficiente é cando directamente se limita a súa produción e o seu consumo. Pasou ca gasolinas en plomo, non? Realmente non morreu ninguén simplemente por alimentar o seu uso. Entonces, eu sí creo que debería haber unha acción máis decidida dende todas as administracións. Nos seguiremos traballando no eido dos residuos, e digo, menos mal que nos gusta tamén, non? Porque que non queda máis remedio que os concellos realmente se tiren de cabeza a abordar este asunto. E, bueno, esta era un pouco a panorámica que eu vos quería presentar, así un pouco de escenario xeral, porque sei que datos fluxos de fraccións, de recuperacións, de ingresos e tal, igual as van dar o día de talle que non me cuenta. Así que nada, vou mirar a hora. E a unha teño 10 minutos para preguntar. Moitas grazas, María. Disculpa de me estender a tanto, se calma. Moitas grazas, María. Entón, antes de pasar ás preguntas, eu dicir únicamente pois que efectivamente, bueno, nesta facultade hai materia de residuos, eu me encargo de algunhas delas, e temos datos que nos últimos anos nos ven facilitando nos TIAN sobre a xestión, por tanto, e pola miña parte están disponibles para calquera que teña interese, non? A recuperación en Nostián do que son residuos de envases e materiais reciclables fora da liña de orgánicos é 5 veces máis que a de Sogama, 5 veces máis, 500%, que se di rapidamente, non? Por tanto, comparativamente, pois un dato que María decía que debía ser mellor, pero que se pode cuantificar, non hai información dos dous casos. En datos de 2016, de 2017 todavía non están disponibles. Bueno, indicar iso, e tamén a cuestión do contenedor amarelo. Estamos na Facultade de Ciencias, seguramente, se alguén pode facer algún traballo, fin de grado, fin de mestrado, no que determine o combustible que no ámbito Sogama se consume para recoller o contenedor amarelo do ámbito Sogama, seguramente lle saen unhas cifras que levarían directamente a súa prohibición, porque é moi pouco efectivo en recollen envases que prácticamente é a fracción máis lixeira do lixo, envases lixeiros, a de menor densidade e a que ten un maior custo ambiental de recollida, non?
pero ademais recollen con eficiencia do 8% de todos os envases que se xeneran en Galiza, do 8%, é dicir que se alguén quere facer esa análise ambiental, pois tería algo novidoso que aquí, pois, bueno, non sei se os medios de comunicación se farían eco, porque están moi condicionados polas cuestións oficiais, non? Bueno, nada, decir isto, efectivamente, na visita á planta para, seguramente non vai ir todas as persoas que están aquí, pero irán outras e algunhas das que están tamén, pois teremos esa información. Pasamos ás preguntas que irades facerlle a María nestes 5 ou 6 minutos que lles quedan con nos, sí. Sí, sí. En primeiro lugar, agradecer a tu intervención porque é interesante non só o que dixente, sino que por xente que o Concello da Coruña está no tema, que ten preocupación, porque con moitos cidadáns no día a día non percibimos, e alegramos moito de percibir. A miña pregunta ten como 3 frentes. O primeiro, a historia, en canto lixo na Coruña, a caída de bens, o reciclaxe, entre comillas, de Paco Vázquez do tema, e a utilización do mesmo, fomentando a recollida separando orgánicos de non orgánicos. Deron cubos verdes, etc., de plástico, pero eu percibo como cidadán, igual estou equivocado, ou allá que estou equivocado, que moitas persoas non separan orgánico de non orgánico. E co contenedor de orgánico, moitas veces, se enche de bolsas de materiais que non son orgánicos. Entón, non sei se estou no erro ou non, pero a mí gustaríame que, dentro do Concello da Coruña, se proxectara máis o tema, se informara máis a sociedade, se os informara máis, porque hai xente que non sabe o que é orgánico e inorgánico, non se engañemos, ou non quere saber. Ese é un tema. O segundo dos temas é, na Coruña, como ben dixeches, separamos vidro, papel, orgánico e o contenedor amarelo. Hai moitos concellos que separan envases, como tal, literalmente. Hai un contenedor con debuxos de envases. Claro, cando un vai botar o lixo, un pode separar orgánico do resto, pero dentro dese resto podría separar de envases do que papel de plata, os plásticos, refugios diversos, digamos. Entón, o que preguntaría eu é, sería interesante ou non que hubiera separación de envases? Sí. E por último, dixeche algo moi interesante, e é a orixe do problema, producir menos lixo. A mí me asombra que para que eu leve a casa a froita, cando vou a fruitería teño que dicirle eu ao que me pesa que despois me xunte as plátanos coas mazás. Non necesito plástico para cada cousa, se eu me levo bolsa. O que se vou ao supermercado, se xa casi imposible mercar froita que non veña en polispán e en plástico. O que cando vou ao super non poida coller leite que non veña en plástico ou en cartón. Ou os bebedores, cada un a super, que non poden coller cervexa que non veña en cristal ou en lastra. Entón, hai países no que te vas ao supermercado, hai unha máquina na entrada, deixes envases, dache ao final un papel, e cando vas pagar na caixa da tua compra, descontanche o que devolviche de forma de envases. Porque cando nós nenos vendíamos envases de gaseosa, tal, na prehistoria, de cada vez. Pois isto, por iso non existe. Entón, non sei a que administración corresponde, pero eu creo que habería que prohibir, ou pasemos fortes, fomentar que a empresa utilizara envases retornables, fomentar que non se utilice envases de plástico, impedir que toda a fruta que se venda en bandejas de polispán porque resulta moi cómodo os supermercados. Ese é un tema extenso. Pedimos algunha pregunta máis se hai e logo María contesta todas. Unha por aquí, alguén máis vai querer intervir? Sí, bueno, es muy rápido. Estoy 100% de acuerdo con lo que acaba de decir el profesor Urnerán, es que es así. Yo creo que sí que hay que hacer especial incidencia en que yo creo, lo has dicho, lo has dado a entender, yo creo que se ha relajado un poquito el continuar haciendo incidencia en la separación, en los beneficios que eso trae, en la importancia de la separación en origen. A mí me ha resultado demoledor. Estaba a punto de escribirle a la OMA precisamente para que creo que hay que seguir haciendo charlas de estas, porque me ha resultado deprimente tener que escuchar a gente que está
haciendo el trabajo de fin de grado conmigo, no, es que yo no separo porque total no sirve de nada. Y dije, bueno, pero es que hemos retrocedido un montón y no se lo he escuchado a una o dos personas, se lo he escuchado a más, que me resulta muy muy triste. Ir a abrir el contenedor de inorgánicos y ver que allí hay de todo, creo que se ha hecho una relajación bastante importante del tema y hay que continuar incidiendo en la importancia de la separación, cómo hay que hacer la separación. Yo lo intento y como, bueno, pues por desgracia me sucede de tener que ir de un sitio para otro, ahora empiezo a entender por qué en unos sitios separan una cosa y aquí lo hacemos de otra forma, porque me chocaba muchísimo. No puede ser que esto sea así, ¿por qué es? Yo creo que eso habría que aclararlo muchísimo para que la gente lo tenga bien claro, para intentar eso, conseguir lo que dices tú, de una separación buena, que se pueda aprovechar lo máximo posible. Y creo que eso se empezó haciendo y luego se dejó de hacer. Veo que manejáis datos de cosas que se están recuperando. Yo, sinceramente, desde... A ver, por no molestarme en buscar, también te lo digo, pero creo que tendría que ser mucho más visible. Para mí Nostián era simplemente una zona donde se perdía dinero. Así te lo digo, porque no sé, cuando decís que se recuperan cosas, eso para mí no trasciende por lo menos. Cuando se dijo que se iba a montar la planta, se hablaba muchísimo de que se iba a hacer compostaje. ¿Qué se ha hecho con todo ese compostaje? Eso no ha trascendido. ¿Yo qué deducía? Bueno, pues que el compostaje que se hacía era muy malo y no servía absolutamente para nada, porque es que no se hizo nada visible que se consiguió de eso. Más cosas, y no es por echarle para que luego ahora vayan diciendo, es que la culpa es de los basureros. O sea, intenta separar y resulta que cuando llega el otoño y empiezan a caer todas las hojas, yo lo he visto así de veces que los pobres barrenderos, y tengo que decir pobres para que no vayan a por ellos, tienen que recoger las hojas y echarlas en algún sitio. El de orgánicos no les llega porque no entra, todo inorgánicos, así lleno de hojas. ¿Culpa de los barrenderos? No, porque no tienen medios para hacerlo, pero es que, claro, el feedback que recibo yo es que, a ver, estoy separando para que luego veo que no se hace nada. Entonces, creo que es un tema que hay que continuar trabajando en él y que hay que hacer mucha insistencia para que la gente tenga claro los beneficios de qué es lo que hay que hacer y que se ha relajado mucho el tema últimamente. Es la apreciación que tengo. Moitas gracias, María. Sí, hai alguna pregunta máis? Ou abordo esta, sí que así. Pasamos unha última e o turno final de María, porque creo que non nos queda tempo. Sí, moi breve, Ramón. Coa calidade da compostaxe. Eu teño ido a recoller algo de compostaxe nos puntos limpios e a cantidade de plásticos mezclados co compostaxe me parece que non hai ningún tipo de cribado, e quería saber se se fan análisis sobre os metais pesados que poda ter ese compostaxe. Sí. Vale. Efectivamente, se dá unha situación onde se incrementou, non digo nos últimos anos, digo dende o ano 2000, dende os primeiros anos de inicio da planta, se incrementou a cantidade do que se chaman impropios nos contenedores, non? Pois materia inorgánica que está no contenedor de orgánico, sobre todo viceversa, o sea, contenedor de tapa laranxa onde vai todo, vale? De xente que non separa. Non quero dicir que sexa a xeralidade, hai moita xente que separa nas casas e sobre todo a monomaterial, a de papel e cartón e a de vidro, vale? Pero queremos ser máis, temos que ser máis. Vale, entonces sí que efectivamente se dou, eu creo que esa evolución porque en primeiro lugar faltaron campañas de educación ambiental e en segundo lugar proliferou a mala prensa sobre a planta, non? De maneira que caía realmente en saco roto pois, os esforzos que se están facendo dentro da planta e que é o modelo que ecolóxicamente, ambientalmente é o correcto e o axeitado. Entonces eu creo que se gañou realmente esa batalla comunicativa, non?
Agora mesmo estamos no proceso contrario, estamos no proceso de volver a poñer os residuos permanentemente enriba da mesa. Eu creo que con proxectos bonitos, optimistas, volver a meter a cuestión da compostaxe vía compostaxe caseira, a cuestión de meter a economía social, as mulleres colleiteiras, o sentido que ten volver a pensar nos residuos, volver a colaborar dende as casas, as campañas descentralizadas de visitar 2000 establecementos de hostelería, de comercio, de falar coa asociación de hosteleiros, de pactar con eles os cubos, os contenedores, non? De indicarles realmente, bueno, pois que vai ser necesario colaborar, porque eso posiblemente se vexa finalmente no recibo do lixo, unha serie de cuestións, ya que estamos aí, boom, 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 é moi difícil chegar a todos os sitios, vale? Se cara, temos que plantexar algunha acción como a que fixe o Concello de Santiago, que me parece moi boa, de a educación vía recibo, non? Recibo da auga e este tipo de cuestións que chegan a todas as casas. Estamos con campañas permanentes e insistentes, pero hai dificultade para chegar a todos os sitios, non? O contenedor amarelo era un pouquiño que comentaba Manolo. O contenedor amarelo que se demanda para reciclar os envases, consideramos que na Coruña é innecesario, porque nós igualmente estamos recuperando envases. Nos o que nos parece fundamental é sacar a materia orgánica do circuito, sacala do circuito. Realmente ese contenedor de inorgánico onde van envases, pero tamén outras cousas que tamén son plásticos e van outras cousas, pero que non son envases, igualmente van pasar polo mesmo tratamento que o contenedor amarelo, de triaxe manual, de triaxe mecánico, de recuperación de materiais. Os resultados os comentaba Manolo. A Coruña pois recupera incluso máis do que eu pensaba, 5 veces máis que os sistemas de contenedor amarelo. E non nos fai falta. Eu non sei se me estou explicando ben. É que en realidade o que é fundamental é a xestión da materia orgánica, separar eso do circuito. E logo o resto é facilmente separable. Vale, é clasificable. Hai que ter en conta que o que vai no contenedor amarelo necesita son 8 ou 10 tipos de materiais que hai que clasificalo despois. E non é incompatible que leve papel, o vidro non, porque é abrasivo e crea problemas, pero non é incompatible que leve outros envases, etc. Non? Pero non resolve nada o contenedor amarelo, porque a eficiencia é tan alta ou maior co modelo de fracción seca. Non? É unha cuestión, o que non pode ir é materia orgánica, os restos de comida fan inviable a reciclarse pois despois dos materiais, porque está mezclado. Por tanto, aí é unha cuestión técnica, pero, bueno, detrás disso pois están os intereses de moitos sistemas. Sí, de Coembes, non? E falando da... Perdón esta interrupción. Sí, non, moitas gracias. Falando da comunicación e da necesidade de concienciar, realmente, bueno, pois o sistema hexemónico que é da Xunta de Galicia, de Coembes, é o que está na televisión, é o que che pon o contenedor amarelo, e me ven nos libros para os nenos, e me ven no xornal, e me ven na radio, e Coembes pa aquí, e Coembes pa lá. Ao final é moi difícil que se entenda que este sistema pois ten máis lógica, non? Dende todos os puntos de vista, e que outro sistema de contenedor amarelo en realidade está favorecendo unha asociación de envasadores, non? Non me vou estender moito máis. Pero sí que enlazo con isto, coa cuestión dos sistemas de devolución e retorno, o que comentábamos da gaseosa, non? De devolver a gaseosa. Bueno, pois o convenio que hai acordado entre esa asociación de envasadores, Ecoembes, e a administración competente, que é a Xunta de Galicia e o Estado español, non contempla ese sistema de devolución e retorno, contempla un sistema de contenedor amarelo e de venda de envases a Ecoembes, non? A nós nos parece que ten moito sentido, non tanto como xeito de tratar os residuos da planta de acadar ingresos, non é ese o obxectivo, senón que estaríamos evitando que o lixo aparecera realmente esparcido por todos os sitios, non? Pero como non está recollido no convenio, sería o Concello e non os envasadores os que teríamos que pagar ese retorno dos envases. Vale? Non sei se me estou explicando tamén. O sea, nun sistema como Alemania, que efectivamente hai máquinas en todos os países, as universidades, onde a xente leva as botellas de diferentes materiais e recibe unha recompensa, non é menor, porque unha botella como esta son 25 céntimos. O sea, con 4 botellas como esta teño €1. E hai xente que vive desto. En serio, vivín ali 9 anos. Eso o pagan os envasadores, é unha tasa que se vai transmitindo a todas as entidades, pin, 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 pin. Dende o momento en que ese sistema, sobre todo o valor desa tasa, non se contempla así a nivel estatal e autonómico,
os envasadores non pagarían os 25 céntimos pola botella e teríamos que ser o Concello que nos fixera, era o que nos faltaba tamén. Sí. Bueno, é unha cuestión de que hai determinadas decisións, insisto, non? Que é importante é ter a Xunta deste lado, non? A Xunta e o Ministerio de Medio Ambiente. Outro exemplo, e enlazo con outra pregunta, as bolsas de plástico. Estamos esperando a que o Ministerio de Medio Ambiente transpoña a directiva que proíbe o reparto gratuito de bolsas de plástico. Está preparado dende aí anos. Se está implementando en países da nosa contorna, en Marrocos, en Francia, en tal. Realmente, que pasa aquí? Que non se implementan este tipo de cousas. E esa é a vía a seguir, regulación e control da posta no mercado deste tipo de produtos, non? Que estamos esperando, se lle agardaba para o 30 de marzo, pasou o 30 de marzo, non saíu, non? Que importantísimo é regular dende o principio. A cuestión da folla, a verdade é que é un sinsentido, todo, non? Porque en realidade a folla é iso que nos bosques contribúe a facer humus. O ideal sería que quedara nos propios parques, non? Realmente, pois facendo nas propias zonas verdes, facendo compost e facendo humus. Na cidade hai zonas que non son verdes e que caen en vía pública, non? Se nos pide que as retiremos, pero que iso vai mesturado con outras moitas cousas que non son orgánico. Entón, por iso vai o contenedor de tapa laranxa. Non é folla nada máis. Follas son cabichas, papéis, bolsas de patatitas, bum. Ese mesturado vai a contenedor de tapa laranxa, non? O lóxico sería, pois, compostalo en parques, de feito onde se fai desa maneira, non? E as análises do compost, sí, se fan periódicamente, tamén digo, non é un compost apto para a agricultura, se considera un bioestabilizado para restaurar áreas degradadas, vale? Ese é a situación actual, e creo que hai que aspirar a poder vender un compost de calidade, e para iso necesitamos unha recollida da materia orgánica diferenciada, vale? E por ese motivo é por o que se contemplan as recollidas específicas de materia orgánica a grandes productores, onde podemos inspeccionar a calidade na separación, vale? Entón, ese é o noso obxectivo, realmente, seguir incrementando, digamos, a correlación entre esta bolsa e ese produto. Vai ser moi difícil de implantar en vivendas, sobre todo en bloques de edificios, non é o que se vai tocar en primeira liña, pero sí creemos que se traballamos conxuntamente cos grandes productores, en primeiro lugar, lles prestamos un mellor servicio e en segundo lugar, obtemos unha mellor calidade na separación. Gracias, María. ¿Tes tempo para unha nova pregunta? Sí, están dicindo que non son a única que se retrasa. Bueno, respecto de material bioestabilizado o compost, porque yo lo que tenía entendido era que lo que diferenciaba, como has dicho, es su separación en origen. Sí. Pero con el sistema que hay aquí en Coruña, que es húmedo seco, ya hay una separación en origen. Sí. Entonces sí que sería compost. Y otra cosa es la calidad, si es A, B, C o D, pero sí que es compost, no es material bioestabilizado, o me equivoco. É un material bioestabilizado froito de que a calidade da separación pois non é o suficientemente boa. Pero, o sea, por ejemplo, ¿no? Cataluña incorporó hace unos cuantos años el quinto contenedor. La calidad ya es discutible, pero sí que es compost, no es material bioestabilizado. Yo no acabo de entender por qué aquí en Coruña es material bioestabilizado. Hai un criterio cuantitativo na calidade que Cataluña aplica co mínimo de 85% de material propio, de materia orgánica, que dá un 15% de outros materiais. O mínimo para considerarlo compost. E aquí non se acada, claro. Estamos por debaixo disso. Acadouse durante moitos anos, ao comezo, como María decía que funcionou, pois no que é o centro da Coruña, cando menos, hemos feito moitas inspeccións e analíticas do material, e no contenedor verde, pois sí se acadaba nese momento, alrededor do 90%, pero caeu, como xa se explicou, non? Entón, hai unha cuestión cuantitativa, e logo hai unha outra cuestión que na planta de Nostián as dúas fraccións orgánicas van a biodigestión, porque a que non vai no contenedor verde vai no outro, pero si chega a Nostián, non? Entón María comentaba de abrir unha nova liña de compostaxe de calidade en Nostián, que eu creo que é un desafío importante para Nostián, para mellorar, tendo en conta que mellorou moito na recuperación de envases e na produción de enerxía eléctrica, que tamén é así, non?
a partir da biodigestión, pero esa outra vía é imprescindible. Neste momento é bioestabilizado o material, e a calidade, pois o comentaba Ramón, por exemplo, non? Entón, algunha outra cuestión? Bueno, e para terminar, como conclusión, outro desafío que María incidiu moito, pois é a participación pública da cidadanía na recuperación en orixe. Non creo que aí está, a parte desta cuestión de Nostián, aí está o meollo do tema, trasladando tamén a esa opinión pública pois a melloras que houbo en Nostián con un incremento importante das porcentaxes de recuperación nos últimos 5 ou 6 anos. Bueno, moitas gracias, María. Nada, nos continuaremos o programa de actividades, tamén en concreto a visita a Nostián o día 17, e moitas gracias por estar connosco e por esta explicación tan en detalle que, bueno, que vimos que mostrou que suscitou interés entre bueno, agora que vos valera de algo, polo menos para ver o panorama da xestión, non? Así, no concello. Así que nada, moitas gracias.